Bos días, boas tardes, boas noites, non sei a que hora veredes vos esta grabación, pero eu quería compartir o sitio no que estou porque me parece realmente moi interesante. Estou en Doade. Doade pertenece ao Concello de Bearí e neste lugar se celebra un dos mercados das feiras máis antigas de todo Galicia. Estamos falando de que escritos documentos do siglo XII xa falan da feira de Doade. Lóxicamente os tempos cambiaron, aquela feira que era eminentemente agrícola e gandeira, pois hoxe está convertida, hai tamén destes elementos, pero é menos. O que si é interesante é que son 800 anos de historia do mercado, e pensando ademais que logo vos conto, porque aquí cada pouquiño pasan avións, logo vos conto. Decía que toda esta zona, esta comarca, pois foi un sitio que se quedou moi despoblado a principios dos anos 1900 por unha emigración fora. Eran tempos difíciles de vivir aquí, de sobrevivir, e a xente buscou sitio neutral, mais sigouse mantendo esta tradición do mercado e da feira. Eu vos comentaba por que vai pasar outra hora, porque aí, xusto ao lado, hai unha base de avións contra o lume. Entonces, cada pouco están pasando, cargan aí agua e volven e aí está todo o día un festival aéreo nesta época, desgraciadamente, porque arde. Oxalá non se escoitaran e estuveran parados, pero non é así. Continuo polo mercado, veña, hasta logo entón.